Os nacionalismos son relixións. Buscan unha pertenza e escavan no pasado para encontrar aí, non, a través da historia, algo que diga que este grupo de persoas se diferenzan e que a mí me diga eu pertenzo a isto. Eu non son calquera cousa, porque eu pertenzo a isto. Se ti te fas consciente disto, eu creo que podes vivir dunha forma máis cómoda, menos radical, máis coherente e, sobre todo, máis humana. E os nacionalismos son un perigo. Había que falar disto tamén. Había que falar de que, como boas relixións, corren o risco de radicalizarse Italia, Alemaña, xa está. Xa o dixen.